A obra de Julio Zacrisón, Entre dous mundos, poderá coñecerse no Museo do Grabado de Artes en a Casa do Concello de Ribeira. A mostra permanecerá no municipio ata o 30 de xuño. Ribeira conta cunha nova exposición dividida en dúas partes. Unha pódese visitar no Museo do Grabado de Artes e outra na Casa do Concello. É unha homenaxe ao artista Julio Zacrisón e esta mostra que foi inaugurada hoxe chámase Entre dous mundos. Un agradecemento á súa persoa e á súa familia polo importante legado que nos deixou neste museo no ano 2022. Queremos dar importancia á obra deste artista, panameño e español, con formación en México e Italia, é un creador entre dous mundos, que co seu legado enriquece o patrimonio cultural e artístico. Estamos a falar dun artista que ten obra no MoMA e no Metropolitan de Nova York, entre outros museos en Panamá, México e en cidades europeas. Unha das súas facetas máis coñecidas foi a de gravador e a súa obra enmárcase entre o neofiguratismo e o mundo onírico panameño. Entre a tradición europea e as orixes americanas, entre o expresionismo e o surrealismo lírico, sempre nun difícil equilibrio e na procura dunha síntese entre a técnica e a idea. Agora este legado artístico, que poden contemplar hoxe, tanto aquí no museo, e logo vamos a abrir a 1:30 na Casa do Concello de Ribeira, permítenos admirar a súa calidade, o seu compromiso e a súa xenerosidade. Hoxe abríronse as portas a Entre dous mundos de Zacrisón en Ribeira, un artista que percorre o mundo e os museos máis relevantes do globo e agora chega tamén ao municipio ribeirense. De aquí, pois, a Julio Zacrisón, creo que é unha honra despois de saber que, sobre todo, pois, ten obra no MoMA, ten obra no Metropolitán. Entonces eu creo que esos nomes, pois, xa son nomes que, ao pouco que un coñeza o mundo da cultura, o mundo da arte, pois, a todos nos poden sonar. Por lo tanto, creo que ao final é o que decimos moitas veces, aquí temos unha xoia a nivel artístico, a nivel cultural, que temos que saber vender, que temos que saber transmitir pois máis alá desta pequeno curruncho do noso concello que se chama Artes. E creo que hoxe pois é un día para seguir demostrando. Temos a unha persona que ten pois unha relevancia internacional, temos na segunda planta a Picasso. A obra estará no Museo do Grabado e na Casa do Concello de Ribeira ata o vindeiro 30 de xuño.